Algúnha vez estiveches nun concerto, nunha festa do pobo, nun mercado de Nadal? Que emoción, verdade? Pero cando hai moita xente reunida no mesmo lugar, tamén debemos ter cuidado, porque se alguén cae, se todas as persoas se empurran ao mesmo tempo ou se ocorre algo inesperado, pode ser perigoso. Por iso, saber como debemos comportarnos nunha aglomeración axúdanos a gozar e a manternos seguras e seguros. As aglomeracións son espazos onde se reúnen moitísimas persoas. En festas, desfiles, concertos, centros comerciais, transportes públicos ou mesmo en rúas moi concorridas. Ás veces, sen decatarnos, atopámonos no medio dunha multitude tan grande que case non podemos movernos. Se isto ocorre, o mellor é manter a calma, non empurrar e prestar atención ao que sucede ao noso arredor. Tamén é importante saber onde están as saídas, os servizos de emerxencia e as persoas adultas responsables. Cando vayas a un lugar con moita xente, vai sempre acompañado ou acompañada dunha persoa adulta e non te separes dela en ningún momento. Lembra o punto de encontro por se te perdes. Leva unha tarxeta ou pulseira co teu nome e os teléfonos de contacto dos teus pais. Escoita as autoridades ou as persoas que organizan o evento e segue as súas indicacións se hai unha emerxencia. E, sobre todo, mantén a calma. Se te asustas ou ves que alguén precisa axuda, avisa a unha persoa adulta ou o persoal de protección civil. Gozar das festas e dos eventos é estupendo, pero facelo con seguridade é aínda mellor. Se todas as persoas colaboramos, seguimos as normas e nos coidamos unhas ás outras, as grandes concentracións poden ser espazos seguros e divertidos para todo o mundo. Lembra, a mellor prevención é manter a calma e contar coa preparación axeitada.